Vou dicir que ningunha empresa privada, ningunha, decide contidos informativos na televisión de Galicia. Ningunha. Pero iso non significa que moitas empresas privadas convoquen os medios públicos e os medios privados para darles a coñecer unha información ao seu punto de vista sobre algo. As empresas, certamente, convocan moi frecuentemente os xornalistas. Pero os xornalistas son os que informan segundo os seus criterios, facendo preguntas, recollendo datos complementarios e moitas veces escoitando voces alternativas sin que ninguén lles diga o que teñen que poñer. Nin a organización dun desplazamento máis longo ou máis curto, nin a entrega de materiais ou as facilidades das fontes para conseguir determinada información supoñen o condicionamento da liberdade de para informar, que permanece invariablemente sometida á vocación de veracidade dos xornalistas da TVG. E iso foi o que sucedeu neste caso, o mesmo que tantas outras veces se recolleron os puntos de vista dos que están en contra da mesma. En calquera caso, reiterolle, esta cuestión é un tema que está en revisión en este momento dos protocolos organizativos da CRTVG na actualidade. Máis nada, señor presidente. Gracias, señor director general. O seguinte asunto é unha pregunta do Grupo Parlamentario dos Socialistas.